Ola a todos e benvindos. Hoxe imos mergullarnos nunha análise técnica dun suceso que, sen dúbida, marcou un antes e un despois na historia da seguridade laboral aquí en España. 14. É un número que sobrecolle, verdade? 14 vidas. 14 mineiros que aquel día non puideron volver a casa coas súas familias. E todo aconteceu aquí, o 31 de agosto de 1995, no Pozo San Nicolás, en Mieres. Unha data e un lugar que quedaron gravados na memoria colectiva. Unha traxedia que, como veremos, foi un punto de inflexión, un antes e un despois na xestión dos riscos laborais. Vale, pois esta vai ser a nosa folla de ruta. Primeiro, imos revivir o que pasou na traxedia do Pozo San Nicolás. Despois, analizaremos os incumplimientos, que foron moitos. Veremos como se debería ter avaliado o risco. E, por supuesto, falaremos das medidas, tanto técnicas como organizativas, que faltaron. Para rematar, extraeremos as leccións aprendidas de todo isto. Comenzamos, entón, volvendo a aquel día. É importante entender a secuencia de acontecementos. Imos reconstruir paso a paso que foi o que pasou para que se producise esa terrible explosión, provocada, como xa se sabe, por unha concentración de gas grisú. Ben, pero non abonda con saber o que pasou, o realmente crucial é entender o porqué. E para iso temos que falar dos incumprimentos normativos. Foi, como veremos, unha auténtica cadea de fallos. E o primeiro fallo e quizáis o máis grave de todos é este, a total ausencia dunha avaliación de riscos documentada. A investigación deixouno clarísimo. A empresa sinxelamente non tiña analizados e postos por escrito os seus riscos, e iso, hoxe en día, sabemos que é a base, a pedra angular de toda a prevención. Exacto. E ollo, que aínda que o Regulamento dos Servizos de Prevención é do 97, a Lei de Prevención de Riscos Laborais, a 31.1995, xa estaba aí e xa deixaba claro que este proceso era obrigatorio. De feito, o posterior artigo 5 do Regulamento detalla-o perfectamente. Di textualmente: a partir de información obtida, procederase á determinación dos elementos perigosos e á identificación dos traballadores expostos a eles, valorando a continuación o risco existente. E isto é o que significa na práctica. Non é só un papel. É un procedimento, un sistema formal, documentado, que serve para algo tan fundamental como identificar os perigos e, sobre todo, para poder controlalos. Un documento que, neste caso, puido cambiar a historia. Pero a cousa non queda aí. Outro dos grandes fallos, un fallo crítico, foi a falta de preparación da xente. Os traballadores non tiñan nin a formación nin a información suficientes sobre os riscos aos que se enfrentaban cada día, e falamos de algo tan específico e mortal como o grisú. E nisto, a lei non deixa lugar a dúbidas. É clarísima. O artigo 19 da Lei de Prevención de Riscos Laborais e tamén toda a normativa específica sobre atmosferas explosivas din que o empresario ten a obriga de garantir, e cito, que os traballadores reciban unha formación e información adecuadas e suficientes sobre protección en caso de explosións. Non é unha opción, é unha obriga. Exacto. E esa obriga legal non é facer un curso por facer. Tradúcese en cousas tanxibles como rexistros de formación que demostren que se fixo. É a única maneira de asegurarse de que cada traballador, un por un, entende os perigos e, sobre todo, sabe como actuar se algo vai mal. Non é un trámite, é literalmente unha ferramenta de supervivencia. Seguimos sumando fallos graves. Que pasaba se ocorría unha emergencia? Pois que non había un plan, ou polo menos non un plan claro, actualizado e, fundamental, ensaiado. Ninguén sabía exactamente que facer para evacuar ou para dar unha primeira resposta. Unha vez máis, a lei adiántase ao problema. É proactiva. O artigo 20 exixe que a planificación das emergencias se faga antes de que pase, non cando xa é tarde. Di textualmente que o empresario deberá planificar as actividades a desenvolver no caso de que se produzcan tais accidentes, incidentes ou emergencias e adoptar as medidas necesarias, é dicir, ter un plan preparado de antemán. Todo isto lévanos a unha pregunta que é clave. Se se tivese feito esa avaliación de riscos que non se fixo, que nos tería dito? Que tería revelado sobre o perigo real que existía ali abaixo? Pois ben, se aplicamos unha metodoloxía estándar como unha matriz de risco, o resultado é demoledor. Pensemos niso, a probabilidade de que houvese unha explosión de grisú nunha mina era alta. E as consecuencias? Sabíase perfectamente que serían catastróficas. Non había dúbida. Por lo tanto, a conclusión é unha soa e non admite discusión. O cruzamento de alta probabilidade con consecuencias catastróficas só pode dar un resultado: risco intolerable. E que significa iso en prevención? Significa que o traballo non pode continuar, así de simple. A actividade tiña que ter separado ata corrixir a situación. Vale, o risco era intolerable. Entón, a pregunta é,
Como se podería ter evitado? Que se podería ter feito? Pois imos comenzar polas solucións técnicas, pola enxeñería da seguridade. E ollo, que non falamos de tecnoloxía futurista, senón de cousas que xa existían daquela. A clave estaba nunha defensa en varias capas. Primeiro, a detección, ter sistemas de medición de gas continuos. Segundo, a ventilación, sistemas potentes e redundantes para diluir calquera acumulación. Terceiro, o illamento, mecanismos de corte automático da electricidade se superaban certos niveles de gas. E por último, é fundamental, a certificación, usar únicamente equipos e ferramentas con certificación ATEX, preparados para traballar en zonas con risco de explosión. Pero a tecnoloxía por si soa nunca é suficiente. Non serve de nada ter os mellores detectores se a organización non funciona. Por iso, estas medidas técnicas teñen que ir da man de medidas organizativas, de procedementos robustos que impliquen as persoas. De que estamos a falar? Pois de cousas como facer avaliacións de risco específicas para cada quenda de traballo, de realizar simulacros de evacuación periódicamente para que todo o mundo saiba que facer, de dar formación práctica sobre como detectar o grisú, por supuesto, de contar con delegados de prevención e escoitalos activamente. E claro, de asegurar que haxa sistemas de comunicación fiables, como radios con certificación ATEX, para que a información flúa. Chegamos á parte final, as leccións aprendidas. Porque esta traxedia, por dolorosa que fose, serviu de catalizador. Foi un espertar, un golpe de realidade que puso en evidencia o abismo que existía entre a bella mentalidade sobre a seguridade e a que estaba por vir. Exacto. O que vemos aquí é un cambio de paradigma total. Pasamos dun modelo antigo, reactivo, que actuaba despois do accidente e con pouca participación dos traballadores, a un novo modelo, o que nos trouxo a Lei 31/1995, un modelo centrado na prevención, proactivo e con dous pilares fundamentais, a avaliación de riscos e a consulta. Así que, ao final, a conclusión do informe de análise é demoledora e resume todo perfectamente. O accidente foi o resultado dunha combinación de fallos técnicos, organizativos e culturais. Non foi unha soa cousa que fallou, non foi mala sorte, foi un colapso total, un fallo sistémico da cultura de seguridade da empresa. E todo isto déixanos no aire unha pregunta final. Unha pregunta que segue sendo tan relevante hoxe como en 1995. A seguridade é un gasto ou é o investimento máis importante que pode facer unha empresa? Unha pregunta que cada organización debe responder, pero non con palabras bonitas, sino con feitos e con accións cada día.